Empezamos pleno extraordinario do día 30 de outubro a 12 horas no salón de pleno do Concello de Viana do Bolo. Bueno, primeiro, ratificación do pleno sobre a inclusión na orde do día do punto segundo e terceiro, atendendo ao artículo 82.3 do Real Decreto 2568-1986 de 28 de novembro, polo que se aproba o Reglamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locales. Bueno, sometemos a votación a inclusión dos dous puntos que temos no pleno de hoxe. Vale? Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Bueno, queda aprobado. Bueno, vamos entonces por segundo punto. A aprobación si procede da actualización consonante o IPC das tarefas de servicio de suministración e depuración de aguas para o ejercicio 2022. Proponse o pleno a aprobación para a actualización das tarifas de ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación de servicios de suministro de agua conforme ao IPC do 4% para o exercicio 2022, hagas o tocante a actualización dos mínimos de depuración e das redes de sumidoiros. Entón, esa proposta que nos traemos a este pleno é que suministros domésticos a familias mínimo 30 metros cúbicos queden 4,12, o consumo adicional pase a 0,42 e o consumo superiores aos dous anteriores 1,21. Domésticos, piscina, xardín e horta, mínimo 30 metros cúbicos quedaría con 4,51, o consumo adicional quedaría 0,47 e os consumos superiores dos anteriores quedarían en 1,32. Os industriais, mínimo de 30 metros cúbicos quedarían 4,81, o consumo adicional e o mínimo hasta un máximo de 30 metros cúbicos quedarían en 0,50, e os consumos superiores aos dous anteriores quedarían 1,43. Os especiales quedarían en 21 euros e o enganche de agua quedaría a cota en 150,85. Rexeitase a proposta presentada para todo o tema de depuración. Ten ustedes algo, María, algo que decir? Bueno, esos datos que deu polos que acaba de dar vostede, polo que recebemos nos na información no Concello son o do ano 21, e aquí, polo que se ve, é por o ano 22, non? É o que recollemos nos no Concello. Non sei se realmente... porque entonces non se subiría. Perdón, igual se a ver, se é esa proposta, non se sube. No, perdón, entonces está errado, hai unha errata. Hai unha errata. Quedaría, o ano 2022 quedaría domésticos en 4,29, o consumo adicional en 0,43, exactamente sube un céntimo, e os consumos superiores aos dous anteriores quedaría en un 26, é dicir, subiría 5 céntimos. O de domésticos, piscina e jardín, isto hai que cambiar. E huerta quedaría o mínimo de 30 metros cúbicos, quedaría en 4,69, o consumo adicional en 0,49, subiría 2 céntimos, e os consumos superiores aos anteriores quedarían un 38, é dicir, subiría 6 céntimos. Os industriales, mínimo de 30 metros cúbicos, quedaría en 5, é dicir, sube 19 céntimos. O consumo adicional, o mínimo, hasta un máximo de 30 metros cúbicos, quedaría 0,52, sube 2 céntimos. E o consumo superior aos dous anteriores quedaría un 49. Os especiales quedarían un 26, é dicir, sube 5 céntimos. E a cuota de enganche quedaría un 56,89. O resto non se toca. Vale? Habíamos copiado a columna que non era. Vale. Entonces a proposta é de subir eso no suministro de auga
non enganche, non? Exactamente. Os redes sumineros, depuración e alcantarillado sigue igual, non? Sí, igual. Vale. Vale, de todas formas, un inciso, é dicir, non é suba que se fa unha suba, é o IPC. Non, eu explico. Claro, Sí, pero é para explicar a xente que a única cousa é o IPC, porque según un contrato, según sube o IPC, pues temos que subir, non hai outra suba ninguna. Por eso non se acepta o dos sumidos Vale. Entonces, é o 4% que subiu o ano pasado, que subiu este ano. Entonces, bueno, procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Bueno, terceiro punto do orden do día. Tomar coñecemento da renuncia ao cargo do alcalde don Abelardo Carballo Alonso. Como ustedes saben, creo que presentei un escrito de renuncia o pasado día 23 de diciembre, no que renuncio por motivos personais e profesionais, continuando con miñas labores de concelleiro. Entonces, eu creo que dar conta, solamente dar conta da miña renuncia, non temos ni que votar, ni nada. Entonces, bueno, eu quero ler unha cousiña como despedida, se me deixandes. Entonces, bueno, o dar por concluído o período pactado no seu día como alcalde deste concello para facilitar unha transición rápida, facendo coincidir co comenzo do novo ano, o pasado día 23 de decembro adoptei a decisión de renunciar ao cargo de alcalde. Quero empezar este escrito pedindo disculpas a cuantas persoas puden defraudar ou agraviar no exercicio da miña responsabilidade. E a todos os veciños e veciñas de Viana do Bolo quero lles agradecer o trato respetuoso e cordial que tiveron comigo, así como o agarimo e apoio que me mostraron en todos estes meses. De forma moi especial quero agradecer a todas aquelas persoas que hai agora 16 meses depositaron a súa confianza en min para que democráticamente cambiase o rumbo deste concello, eliminando da vida política o radicalismo, o enfrentamento que tentaba separar, enfrentar e extindir os cidadáns de Viana. Durante estes meses, para baixar esa crispación, tentei facer todo o contrario, acordando e soldando feridas, cousa que non fizo o anterior alcalde, xa que en todo este tempo non deixou de inxuriar, calumniar, mentir e insultar tanto a min como aos meus compañeros do grupo de goberno, utilizando sempre os peores modais dun nacionalismo radical e que, sin duda, el representa. Os que tamén estamos orgullosos das nosas orixes non entendemos esa radicalidade para defender unhas posturas, salvo que sexa unha estrategia de partido que pretenda levar a sociedade galega a unos camiños moi similares aos que utilizou recientemente o nacionalismo catalán, empezando tamén desde abaixo, desde os pequenos concellos, esos pequenos concellos como é o noso. Por outra banda, e dirixíndome a esta corporación, quero recoñecer que, salvo esas malas maneiras representadas polo anterior alcalde, destacar a gran labor e importancia da tarefa dos grupos municipales da oposición e do resto das persoas que o conforman. Desde aquí quero lles mandar o meu respeto e a miña consideración personal. Gracias tamén ao grupo de goberno polo seu gran apoio e paciencia. Quen dixo que a política non se ven a facer amigos non tivo a oportunidade de traballar á beira de algunha destas persoas. Xunto a elas e eles, cualquier imposible convertiuse nun reto que superar. E cualquera iniciativa o motivo para a ilusión e o impulso para o noso povo. Por iso, nos novos labores e responsabilidades que vou asumir no grupo de goberno, tentarei desempeñalas de mellor maneira posible, procurando atopar unha solución rápida a cualquier problema que se lle presente aos nosos veciños. Agradecer tamén aos traballadores do Concello polo seu apoio e labor desinteresada, moitas veces traballando incluso fora do seu horario de traballo. Conxuntamente, nestes difíciles momentos que estamos a sufrir con esta pandemia que non termina de remitir, acordarme da Policía Local pola súa entrega e disposición. Tamén agradecer o seu traballo ao personal do Servicio de Axuda a Domicilio
e o equipo de servicios sociales que tratan e coidan a diario cun colectivo de alto risco de contagio como son as nosas persoas maiores. Non quero tampouco esquecerme do personal do CIN polo seu labor diario e pola gran colaboración que me prestaron en todo momento. Ademais, o meu máis íntimo agradecemento á miña familia e aos meus amigos. Neles atopei sempre o ánimo e a comprensión imprescindibles para cumplir con esta responsabilidade. E fixérono nos momentos máis difíciles en los que o apoio incondicional, o bo consello e a confianza foron moi necesarios. Por último, manifestar que exercín durante estes meses como alcalde de Viana do Bolo moi orgulloso de ser, coa humildade que merece e co espírito de tentar estar sempre á altura de tan alta responsabilidade. Moitas gracias, moi boa suerte e feliz ano a todos. Eu, se me permiten falar, sí. Podo dicir unhas palabras, non? Sí. Por alusión, sobre todo. É dicir, hoxe confírmase unha situación que no BNG sempre tivemos clara, que era o obxectivo de o Partido Popular, do obxectivo do PSOE ou dos electos nas candidaturas do PSOE, para ser máis claro, o obxectivo da moción de censura pois, de desaloxar o BNG era devolverlle, no fondo, era devolverlle ao Partido Popular a presidencia desta corporación. Así acaba de recoñecelo e así acaba de facelo efectivo o señor Abelardo Carballo. Non soportaban nese momento, nin soportaron durante 5 anos que nin o PP nin o PSOE así o fixeron con esa moción de censura unha alcaldía do BNG que estaba transformando das man dos veciños e veciñas o Concello de Viana. Unha alcaldía que estaba sentando as bases dun futuro cheo de ilusión para o noso povo. Non lles importou, desde logo, usar ese transfugismo e incumprir os pactos e acordos co único obxectivo de que o PP volvera voltar a ter a alcaldía de Viana do Bolo como previsiblemente será tal e como se anuncia hoxe. Un dos maiores orgullos que tuven e que teño foi poder ser alcalde deste concello, ser alcalde durante eses 5 anos. Traballar cos veciños e cas veciñas na mellora da calidade de vida e poñer en marcha un proxecto colectivo de futuro que foi o que estuvemos facendo durante eses 5 anos. Asumín esa honra de exercer a alcaldía e fíxeno con esa responsabilidade e dignidade que corresponde ao cargo. O BNG traballou durante eses 5 anos con intensidade na transformación deste concello. Así o seguiremos facendo na oposición durante ano e medio que queda hasta as eleccións municipais, coa convicción de que esa ansia de transformación e avance colectivo que se deu neses anos do noso goberno e que foi truncada por esa moción de censura teña a continuidade despois desas eleccións que marcarán o futuro de Viana, que son o ano 23. O señor Abelardo Carballo pasará a historia deste concello por ter o único obxectivo político e transformar unha alcaldía do BNG en volver a mandala ao poder do Partido Popular. É dicir, un Partido Popular John ex-alcalde Andrés Montesinos que perderá as eleccións, que non había ningún acordo mayoritario para que pudera ser alcalde e que, mediante ese transfugismo, con esa mentira, con ese cambio da vontade popular, devolveronlle esa alcaldía, ou vanlle a devolver esa alcaldía a Andrés Montesinos. Eu penso que é unha triste historia, é unha triste forma de pasar a historia do señor Abelardo Carballo. Pasar a historia como un tránsfuga que a única labor que fizo foi esa, de quitarlle a alcaldía a un goberno do BNG e mandarlle a un goberno do Partido Popular. Elixido nunhas listas que o seu obxectivo e o seu mandato
yo así o explicaron sempre, non era devolver a alcaldía ao Partido Popular, e así o transmitiran nas campañas ás veciñas e veciños de Viana. Como o tempo dá e quita a razón e coloca a cada quen no seu sitio, no BNA confiamos, como sempre confiamos na veciñanza de Viana e sabemos que este pacto que houve e que está claro que significou mandar ao Partido Popular outra vez ao goberno e garantir ese caciquismo que representan neste caso aquí Andrés Montesinos e na provincia o señor Baltar, pois, dende logo, o que confiamos é que a poboación de Viana, as veciñas e veciñas de Viana, no futuro, eliminen ese risco de transfugismos, eliminen este risco de traicións e eliminen democráticamente esa forma de gobernar. E iso, dende logo, a mellor forma de facelo é nas urnas e decidindo democráticamente, e por eso nos pensamos de que, dende logo, ese tempo que dá a razón, esa decisión democrática da veciñanza que se vai dar no ano 23 serán, desde logo, o que dean cumplida a razón, cumplida os feitos, para deixar por fora, deixar dunha vez todas esas posibilidades dese caciquismo que acabo de falar. Dende logo, a decisión que tomen, dende logo, para que no futuro non haxa estas situacións, é que o BNG sea forte na corporación e que o BNG recupere o goberno de Viana. Que dá a impresión que ganou usted as eleccións. Lo que acaba de decir, parece que ganou usted as eleccións. É un dios. Bueno. Perdón, María, non quería. Bueno, eu non iba a dicir nada, pero por alusións terei que falar, porque ante todo quero recordar que eu son o PSOE de Viana. Eu quero recordar que son o único PSOE de Viana. Chámame María Páez e represento aquí, ahora mismo, o PSOE, como concejala do PSOE. E bueno, todos pasaredes a historia, foi unha palabra que acaba de dicir un compañeiro meu, sí. E outra frase que dixo un compañeiro meu: o tempo quita e dá a razón, e o tempo coloca a cada un no seu sitio. Eu, como PSOE, e como María Páez, non podo permitir oír o que acabo de oír, é dicir, ningún compañeiro dos que estamos aquí, que somos 11 no pleno, pode tachar o PSOE de como acaba de tachar, é dicir, o PSOE en ningún momento se uniu co PP para quitar a Naide da alcaldía. É dicir, o PSOE apoiou no seu momento o BNG para darlle a alcaldía. Entón, eu non podo non dicir nada e que iso quede aí. Tamén quero que quede grabado. É dicir, eu como concelleira do PSOE seguirei representando os veciños de Viana. E xa o dixen moitas veces. Este é un pleno para resolver os problemas dos veciños de Viana, non é un pleno para resolver cuestións personales. E o sigo dicindo. E acabamos de ver e oír cousas que me doen. E sigo dicindo, a palabra PSOE non se volve a nombrar en vano. E quero yo dicir aos compañeiros, porque tarde ou cedo, o PSOE pode necesitar do BNG e o BNG pode necesitar do PSOE. E pareceme moi triste que alguén nos acabe de acusar nun pleno agora mesmo de unirnos ao PSOE, o PSOE do PP, porque é que me dá. É dicir, eu como PSOE agora mesmo teño que defender o que teño que defender. Eu agora mesmo, entre 11 personas que hai aquí, son a única concelleira que representa o PSOE. O PSOE de Viana só ten un concelleiro que se chama María Páez, vale? E María Páez non quitou ningún alcalde nin estuvo ninguna moción de censura. María Páez o único que fixo foi apoiar o BNG para darlle a alcaldía. Entonces non vou a tolerar que un compañeiro diga as palabras que dixo de mí porque me non. O sigo dicindo, son PSOE, sigo representando o PSOE e sigo representando os ciudadanos que votaron o PSOE. E ojalá, dentro de un ano, as urnas elijan o alcalde. Ojalá as urnas elijan o alcalde.
que elijan a quen queira. Pero eu creo que é máis lícito que as urnas e os veciños de Viana elijan o alcalde que o elijan os concelleiros e as súas cuestións personales. A min eso sí que me deu. Entonces, esperemos que no ano 2023, cando haxa unhas eleccións, a xente vote a historia e a xente escoite o que lle estou dicindo. É dicir, eu aquí son oposición hoxe, non son equipo de gobierno, e non vou a tolerar que ningún compañeiro de ningún partido diga que o PSOE e o PP ou o PSOE e o Bloque. O PSOE é autónomo. O PSOE é María Paz e unha concelleira de 11. E fará o que poda facer. Porque, dicir, unha persona contra 11 pode facer o que pode facer. Se eu levo unha moción e me apoiantes, fareia. Se eu teño unha idea e me apoiantes, fareia. Pero nada máis. Eu podo dar ideas, non podo gobernar. Gobernar ten que gobernar o equipo de gobierno. Está xa ben, xa basta de seguir usando o pleno para cuestións personales. Porque lle estamos pasando factura aos veciños de Viana. Gracias. Bueno, antes de rematar, quero dar unha mala noticia, que hoxe en Viana do Bolo chegamos a 27 positivos en COVID. Xa pasamos todos os ratios que se poden pasar, entonces vamos a intentar cuidarnos entre todos, sobre todo desear a todos moi boa suerte. O pleno xa tomou coñecemento da miña renuncia, entonces neste momento pasa a ser alcalde en funcións don Andrés Montesinos. Moitas gracias. Gracias pola súa labora como alcalde. Sepa que vai a estar con nós, codo a codo, para seguir que este pueblo poida ir para adelante. Levanta esa sesión.